Malia que a comunicación central da comarca do Barbanza é inmellorable coa autovía que vertebra a Bisbarra, os alcaldes da marxe norte da Ría de Arousa botan en falla unhas mellores comunicacións internas. A principal refírese á conexión con Muros Noia. A estrada que discorre pola costa de titularidade autonómica está a ser obxeto de algunhas actuacións. Sen embargo, a comunicación máis rápida, na vía provincial entre Boiro e Noia, presenta algúns problemas dado o mal estado nalgúns puntos. O traspaso das competencias á Xunta segue a estar na axenda da Mancomunidade Arousá, pero a longo prazo. Antes demandan unha actuación por parte da Deputación da Coruña que garanta a seguridade canto antes nesta estrada, que soporta un gran volume de tráfico. Tense mellorado moito nos últimos anos, pero creo que se necesita unha maior implicación. Sabemos que tamén por parte da Xunta, lóxicamente, o interés en que esa carretera pois se poda escribir xa de forma definitiva o que son as competencias da Xunta, pero, lóxicamente, se vai a ser un proceso de arranxo moito máis lento, co cual creo que o máis beneficioso para a comarca, como manifestaron outros alcaldes, é unha actuación inmediata. Por outra banda, os alcaldes volven demandar outra bella reivindicación para mellorar o acceso dende Catoira ao enlace coa AP9 en Caldas. O comunicalo ca AP9, no que ven sendo pois esa unión a través de Catoira e Caldas, e tamén desde fai anos pois creemos que é necesaria a actuación no ponte por parte das dúas diputacións e posteriormente pois a mellora do que é a comunicación desde Catoira ca autovía. Con eso creo que as expectativas da comarca con respecto ao que son as infraestructuras viarias veríanse suficientemente atendidas.